o Centro de Investigación en Medicina Molecular e Enfermidades Crónicas. É a aposta da Universidade de Santiago de Compostela por unir nun mesmo equipo a científicos de alto nivel de diversas disciplinas biomédicas. O equipo do CIMUS está especializado no cancro, na endocrinoloxía e a obesidade, e nas enfermidades neurodegenerativas e cardiovasculares. Estas áreas temáticas desenvolvense en paralelo a tres campos transversais: o da xenética e a xenómica funcional, o do desenvolvemento de fármacos e o da nanomedicina e a nanoveiculación. A excelencia científica do CIMUS nestas áreas valeulle o recoñecemento expreso da Xunta. Os máis de 200 profesionais que integran os 30 grupos do centro logran publicar máis de 150 artigos en revistas científicas de alto impacto e captar máis de 7,5 millóns de euros para investigación cada ano. A súa elevada competitividade a nivel internacional, xunto coa captación de talento novo e o logro dunha maior implicación dos profesionais sanitarios na investigación, son os principais avais do CIMUS.